O Noia Portus Apostólides prazarase a Madrid para medirse co Leganés. Os de Marlon Velasco buscarán unha nova xornada sumando tres puntos para manter o liderato firme no subgrupo B. Segunda saída a Comunidade de Madrid para os noieses que ante o equipo pepineiro buscarán unha nova xornada sumar tres puntos e manter o liderato firme no subgrupo B. No pabillón Europa de Leganesos de Marlon Velasco buscarán o 5-5 en victorias, o 15-15 en puntos, que mantería o liderato firme no seu grupo B sen coñecer outro resultado que non sexa a victoria. Unha mensaxe sin de escribir, pero no bestiario no lle son conscientes de que requerirá moito esforzo e sudor a saltar a meta fixada para esta semana de competición. Diante estará un leganés debutante na categoría e que xogará o primeiro partido ligueiro como local, co que aí lo supón. Os pepineiros que anúan experiencia na división de prata son dúa peza xóvenes pero capaces, tan só puideron disputar un partido deste campeonato ata data, caendo por 3 a 1 en Móstoles. Este sábado 21 de novembro a partir das 8, Noieses e leganenses bátense nun duelo a porta pechada no pabillón Europa en busca de tres puntos que reforcen as dúas situacións particulares e diferenciadas neste comezo de curso. O técnico noies compareceu en sala de prensa xunto a Rivera. O xogador máis xoven da plantilla blanca toparase cun partido especial anto seu ese equipo, co que logrou o ascenso a segunda hai uns meses, e onde deixou bastantes amigos aparte parte de compañeiros, pero rapidamente o alfarero pon a mira, non importante que é sumar un máis tres. Tanto él como Velasco coinciden en que se tratará dun rival perigoso.